vamos a facer outra chamada. E agora está entre a mecedora... Dixe en galego, mecedora, ao final, sí. Sí, como mecedora? Mecedora, a silla, a cadeira. A cadeira. A cadeira abaneadora. Eso mola moitísimo, esas... Ah, sí. Ti tes na casa, non? Sí, para darlle o vive á nena. Ah, sí. Claro, a nena é pequena. Tes mecedoras dese tamaño, non? Pois agora quedalle para Vale, imos ca seguinte chamada. Poñamos o número, sí. Poñamos o número, por favor, 981 94 20 48, vale? Primeira persoa que chama, ahora sí que ten o 50%. Ou é verdad o xarrón de Galloso, ou é verdad... É que se é verdade, Eva... Pois si é verdade a túa. Hola, boas noites. Boas noites, Robert. Que tal? Conocémonos o que? Sí, somos veciños. Que Eu va? son do Val de Lourenzá. Como? Son do Val de Lourenzá. De Somos Lourenzá. veciños. De Lourenzá coñezo moita xente. Conoceron nos conocemos, ó, pero. Coñezo moita xente de Lourenzá porque eu estudiei aí no seminario de Mondoñedo. E había moita xente de Lourenzá. Non sabía. Sí, xa me contaron, sí. Ainda hai un... Eres boa pieza, Hai un... Uxío Villalba, de Lourenzá. Sabes quen é? Nin idea. Pois mira a ver, porque me debe cartos. No, isto é serio, Uxío Villalba Pérez. É que iba sentado... A ver... Que xos ingreses en Caja Madrid na conta esa que tes. Uxío Villalba, evidentemente, estaba sentado conmigo. Villalba Vilar. Ah, claro. Uxío Villalba era moi bo chaval, pero sempre... A ver se me deixas aí 500 pesetas. Eu fuñe deixando e, bueno, quer decir, sería bonito que... Tu pregunta por aí, Uxío Villalba. Vale, non. Vale? Moi ben, Vale. moi ben. Que che iba a dicir? Quen é? Como te chamas, eso? Como te chamas? Iago, chámame Iago. Iago. Sí. Iago, Sí. quen di a verdade? Roberto Vilar ou Eva Iglesias? Dícele a ti, Roberto, que Galloso é moi tacaño. No. Vese ben que non coñeces a Galloso. Galloso é a persona máis generosa que existe, sí ou non? Sí. Sí, claro. Sí. Ti que pensa que digo a verdade eu? Sí, dícele a ti, Roberto. Ainda que tú tamén és algo tacaño, me parece, Quen é tacaño? Tú, Eu non sí, tes pinta sí, de pagar os Cuba Libres na barra, Xa os No, no. pais eran tacaños. Sí que son. Sí que son tacaño porque eu gasto moitísimo e podía gastar moitísimo máis. Ben, non queres cambiar? Non queres que Eva comprou esa cadeira por internet pensando que era grande? É bonita, No. Se hai, por favor, Eva, se hai en grande, eu quero. No, e eu. Claro, hai E que pedir. Bueno, Iago, sorte. Vale. É un bon premio, vir a Land Rover primeiro día que abran aquí as portas. Si gañas, si ves, a ver se traes os cartos de Uxío. E podes Vale, quedar no. co Te xarrón conozco, tamén. traigo. El sabe canto é, que eu xa... Eu perdi... Igual o teña apuntado por el. Vale, Iago, Vale. sorte. Pois, o obxecto real, a verdade, dicía... Eu! A ver se che rompe. Quieto, Que lle quieto. rompa él. Que lle rompa él. No. Ué. Ay. Oh. Miña nai, non fun capaz. Non fun capaz de collelo. Rompíchelo ti. Pobre Galloso. Esta para Galloso, esta para ti. Esta para Roberto, esta para Galloso e esta para vos. Eu non o rompín. É broma, no. Pero Eva, como se che ocurre tirar o luz? Ai, ahora a culpa vai ser miña. A culpa é... Mira que depresión. No, pero non é verdad. Venancio, cólleme aí o móvil no camerino, vamos chamar a José Ramón. Ai, Dios mío, por favor. No, pero non pode ser. No, se non ti non tirarías. Eu tirei a ti. Ti que sabes se é verdade ou é mentira. Home, é verdade todo.
É verdade, mira o careto que lle quedou, Pero mira, hai xarróns deses así, Roberto, en chinos, en calqueira sitio. A ver, non era bonito, o xarrón non era bonito, non era A práctico. distancia de seguridade. Eu sabía que, a ver... Estás con Luisa Era, isto pode pasar. Home, Non, claro. eu Hai que querelo para as boas e para as malas. Ai, Dios mío. Que vas facer? Vas chamar a Gallos? No, é que me está mandando un WhatsApp a miña muller ahora mesmo. Leo vos o WhatsApp da miña muller. María, un besiño. Leo vos o WhatsApp. Hoxe vai ser bonita. Pon o que fixo Eva. Mirad o WhatsApp da miña muller. Sabes que pon? En fin. Pero pensa que acaba o programa. En fin. En fin. E que quere dicir? Ai, Ti Dios mío. que a coñeces ben. En fin. Era como, mira, miña nai decía, tú non hagas caso, tú déjate estar. Que quere dicir? Que quere dicir eso? En fin. Tú non hagas caso. O sea, penso mellor non escribir. Vou chamar. Vale, e agora quero silencio, vale? A Veña. Gallos? Sí. Ostras. Pensei que ibas chamar a tua muller, eu que si. Si está vendo o programa... Ti dille, vamos- cariño, pasó esto. No, vou chamar a Galloso, non a miña muller. Bueno, Es que ti non entendes, o coño. programa acaba ás 2 da mañán. Se vas chamar a Galloso, Joder, a ver se non está vendo o programa. A culpa é miña, non é? Quer dizer, a culpa non é de Luís. A culpa é miña. Bueno, é de Eva, porque eu... Que pasou, meu? Que tal, Xosé Ramón? Que pasou? Non estar vendo a televisión de Galicia, claro. Non estou vendo neste momento a televisión de Galicia. Debería estar, non? Pero claro, tamén temos que descansar un pouco, non? Vale. Estaba de reunión familiar, dime. Vale. A ver como cho conto. O sea, non biche nada de Land Rover hoxe. Non vi nada de Land Rover, oxe, non Vale. che vin, fun ingrato, claro. Si, fun... Ti acordaste que na boda miña que me regalarades nos a María e min un xarrón precioso, unha lámpada e un revistero precioso. Acordaste? Pois, a verdad que non. Do xarrón non te acordas? É que eu teño moi mala Vale. memoria. De verdade, Vale. Non o digo... Nada, mira, por non sei que circunstancia trouxen... Pois queres devolver? No. Trouxen o xarrón ao programa para un xogo, a ver se era mentira que mo regalaras ti ou non o xarrón, sabes? Sí, non sei. Pero sabes que agora no Land Rover está Luisa Era tamén. Sí, home, a Luis, si vos vin a semana pasada. Vale, pois... Vos vin a outra semana pasada e os vin a... Pois mira, Levo 3 e eu sei precisamente, pois non. vouche pasar a Luisa Era e explícache lo que pasou, vale? A ver se son capaz de entenderlo a Luis. Galloso, rompín o xarrón. Que tal? Déixame falar a mí, non me empeces a falar ti, que non rebaltamos máis. Rompín o xarrón porque era unha merda de regalo, punto pelota. Parece mal, se non se busca público... Explicacións breves. A Galloso, No, explicación breve. Zaera non está ben, Xosé Ramón. Non estás ti cojonudamente, Non Roberto. está ben. Non está ben. Home, así de todo ben, nunca estuvo, non? Pero bueno. E houve un accidente e rompeu. Eva rompeu, non? Pero rompeu, bueno, accidente, se non lle gustaba o Rompeu xarrón, pola igual, forza da gravidade. Non é que non lle gustara. Non é que non lle gustara, foi por facer a gracia. Por facer... Pero a ti gustaba o xarrón? Sí. A ver, se gustaba o xarrón non o levabas ao programa. No. Dígoche de verdade que me gustaba e máis lle gustaba a miña señora que me escribeu un WhatsApp ahora mismo. Sabes que puñía o WhatsApp? Non sei. Da miña muller puñía en fin. En fin, espera a chegar a casa. Sí. Algo así, non? O sea, o tono xa o...
Poderíamos, Sabes de que sí. necesitamos ir a esa tenda onde mercache para comprar outro. Bueno, teño que falar con Lola, con a miña muller, que aquí de verdade seguro que porque ela ten unha memoria, é dicir, superior a dos elefantes, Si ela... Jo, pero Lola non está vendo o programa, non? No, porque ela precisamente ahora mesmo está falando por teléfono. Vale. Eu non estaba vendo o programa porque estou vendo cousas do programa de mañá e estaba, bueno, entretido, profesionalmente falando, quero decir. Pois mira, o de hoxe non o vexas, porque non che vai... Non. Pero podo poñer a tele, Non, ahora xa está, ahora xa pasou, ahora xa non, ahora nada, ahora xa está. Pero estamos en directo ahora mismo. Sí, Estamos en directo. estamos en directo, sí, son as 11:22 minutos. 11:25, sí, Sí, no, estamos 25, en- eu podo repetir isto na espera, que vou poñer unha... A ver, espera. Vai poñer o programa, colle os cachos, para que... Oye, que eu non estaba vendo ninguna cadena, ademais, espera, déxame poñer a tele, que é un pouco seco para todo isto. Enseña. No, colle os cachos, Luis, colle os cachos. Luis non fai nada do que lle mandas, daste conta? Nunca. No. Nunca. Agora parece letras chinesas. Ay, por favor. Non tes a gallega sintonizada, Galloso, non me digas que non tes a galega sintonizada. Espera. Ai, quedábame ese por romper. A ver, espera un momento, Quedábame un cachiño por romper. É unha televisión destas antigas que é de lámparas, acordaste daquelas... De tubos. De tubo, exactamente. Que me dis? Sí, ten que tentar un pouco. É verdad, que unha vez que vi un reportaxe na túa casa tiñas unha televisión de tubo. Pesa 60 kilos a miña tele. É de broma, Non non? é broma, Sí, Televisores, sí, non é broma. é verdad que esas televisións teñen que quencer, Sí, pero... Vas ver, que me gustaría que veras o que quedou do xarrón. Vou ir a outra un pouco máis fácil. Espera, estou desplazando pola mansión. Sí. Galloso, se queres escoller así unha peza grande, de recordo, hai a prefires máis pequena. Espera. Vivo, a ver, que estou aquí... Aí está. Matei un cámara. Luis. Aí está. Estamos en directo. Luis, enseña os cachos. Esos son os... Avisades destas cousas. Mira, Xosé Ramón. Aí vai o xarrón. Bum. Mira. Vamos ver. Mira. Aí vai, velo. Bueno, non sei se votaría a culpa a Luis ou votaría a culpa a Eva, Aí está. No. Home, Eva, que se lle ocurre tirarlle a Luis? Coño, porque él estaba así, con os brazos abertos para collelo. Habilidade, Mira, Galloso, antes de despedirte, mira unha cousa. Dime. Vouche enseñar, ahora estás vendo a televisión, non? Sí. A ti sonache de ver algunha vez isto? Espera que che van facer un plano corto. Déxame ver. As gafas de cerca, José Ramón. Non a cortes máis o plano, non chego máis. Espera, aí o tes. María e Roberto. Sonache de ver isto? Sí. A ver, será unha... Pero de verdad que non teño memoria para acordarme se era así a vosa tarxeta ou non. Non teño ni idea. Vale. Oye, mira, temos que resarcirte de alguna maneira e resarcirnos a Luis, tes que resarcirte con nós, buscar un xarrón, regalarnos un xarrón a min e a miña muller. Home, hai unhos xarróns en reto baratísimos. No, estou falando en Será serio. rata. Sí. Eu resarzo, Ahora estou falando en serio. Eu tamén. A semana... Dime. Non terá que pagalo Luis ou terá que pagalo Eva? A medias. A medias, Eva. No, a medias. Pero a ti como se te ocurre tirarlo a él? Pero vamos a ver, él estaba cos brazos así, eu tireillo. Eu estaba cos brazos así, que me tiñan que ingresar. No vídeo vese claramente que fixaches o pavo. No, espera. Luis Zaera pensou que era un de Juja que trouxemos de mentira. A ver, Luis, espera. Vamos a falar en serio. Ahora falar en serio, normal. Ti pensache que era o original ou pensache que era de mentira? Di a verdade. Eu pensei claramente que era Juja. Que non era de verdade. Efectivamente. Este é un xarrón que igual vale 600 euros. Mínimo, Non digo de broma. No.
Si tal como rompeu, vese que era caro, que era bo material. Sí, sí, sí. Era como unha bombilla de caro. Xosé Ramón, sentímolo moito, de verdade, Non pasa nada, sinto de verdade, si era... Pero bueno, non me quero nada de ti, o sea... Mira, que hai... Luis menos, Luigi. Que hai... No, pois hoxe podelo creer todo, Que hai... Que tedes mañá en Luar, xa que estás aí? Allá está Manolito el pescador. Que me dices? Sí, señor. Manolito Me alegro moito. Me alegro moito. Pero, home, claro, un fenómeno. Que máis? Sí. Que máis tedes? Está Xosé Luis Blanco Campaña, que volve despois de... Así que non estaba estes días. Sí, bueno, 4 semanas estivo sin estar con nós. Mira, hoxe estou anunciando eu que creo que cando entremos na segunda fase, xa po día 20 e pico, xa se pode meter público en plató. Sí, non sei canto, pero algún público sí poderá Sí. Non podemos chegar a que las entradas... Sí, pero algo sí, algo sí. Sí, algo sí. Sí, bueno, esto sabemos que ten que ser algo paulatino, tranquilo, el cidadino que facer ben e hai que ir pouco a pouco. Ten paciencia, a cousa non vai mal, pero... Pois, gracias por atendernos e vémonos mañá no Luar, tío. Unha aperta grande. E sinto moito. Xa falamos do jarrón este, a ver como... Veña, a ver como solucionamos o tema. Un bico grande. Un bico, Xosé. Bueno, non pasa nada, Roberto. Boa, eu estou feito polvo, eu miña nai, No, o problema é que Galloso pensa que é coña. Como sempre andamos con... Pensa que é broma. Claro, el pensa que non é o xarrón del. Pero cando vexa Lola, que Lola debe ser a que claro. escolleu. Moi ben, Zahera. Buen trabajo. Bravo, Sara.